O líder de segunda autonómica visitou Sangoñedo e amosou o porqué da súa primeira praza na táboa clasificatoria. Foi un partido, como prevíamos, complicado, que eles son un equipo que xogan moi ben, que lle gusta xogar moito o balón, e, bueno, nos salimos a apretalos, pero, bueno, puxéronse na mediados do primeiro tempo con 0-1, unha falta lateral, bueno, unha falta lateral non, un centro lateral, e nada, a partir de aí nos creo que tuvemos o dominio do primeiro tempo, sin ter ocasións moi claras, pero, bueno, así chegamos ao descanso con 0-1. O segundo tempo salimos ben, eles tamén saíron apretando e dúas contras e rápidas puxernos o 0-2 e o 0-3. A partir de aí, bueno, collémonos o mando do partido e si que puxémonos con 1-3 e, bueno, aí xa o equipo volcouse e pois xa faltando 5 minutos ou menos quizás po final marcamos o 2-3 e a partir de aí sí que apretamos bastante o pouco que quedaba, pero nada, xa foi moi sin tempo. Con este resultado, Chantada B métese en postos de descenso directo, unha tempada moi mala para o filial da SD. A verdade que se acumulan as cousas todo en contra, pero, bueno, hai que seguir e tirar para diante, os que estamos nese vestuarios metidos e estamos convencidos que vamos sacar isto adiante e aí vamos a remar hasta que quede menos un punto. Non queda moito tempo, só restan 5 xornadas e a marxe de erro é cada vez máis cativa. Sí, queda pouco marxen de erro, pero o que estamos aí varios equipos aí metidos e que un partido ponte arriba e outro partido métete abaixo de todo. Non queda máis que o próximo partido xa é unha final contra o Portomarín, que está por encima nosa, e se ganamos poñemos un punto por encima deles e xa é un partido quizá dos claves desta reta final, así que temos que ir concienciados de que temos que ir a ganar. Ademais xogamos nun campo sintético, me parece que xogamos en Sarri o domingo ás 12, tampouco hai excusa, campo bon, así que temos que ir a dalo todo. Un rival directo que está a 2 puntos, pero o partido non será sinxelo, os dous xoganse moito, pero o Portomarín xoga co factor campo ao seu favor.